Se nos visen dende outro planeta. Pensarían que nos gusta xogarse en público. Ir a concertos sentados e non bailar. Que nos gusta falar coa cara tapada. Celebrar festas por Zoom e non soprar nos aniversarios. Saudar facendo a mona. Non convidar a rondas. Que preferimos quedar na casa facendo pan. Antes que sair un venres pola noite. Que non nos gustan os recreos. Ou que non damos apertas. Resumindo, Que somos super... Toxos. é certo, pero toxos Involuntarios. Dende outro planeta tamén pensarían que os máis mozos éramos máis parte do problema que da solución. Esquecendo un pequeno detalle. parvos, hainos de todas as idades. Sí, claro que temos fame. Fame de saír, fame de bicos, fame de papar. Fame de rúa, fame de carallada. Fame de aboiños. Fame de ter un Nadal normal. Fame de verbena, fame de bailar ata o amencer. Fame de xuntar as mesas. Fame de xente. En Galicia, cando hai fame, ¡Hai enchenta! Necesitamos unha enchente emocional. E para iso temos que dar un empurronciño. Axudar un pouquiño a ciencia. por iso convocamos a toda Galicia A facer o conxuro definitivo. Colled os vosos amuletos e as vosas tradicións. Pagamos un chamamento a toda Galicia. Invoquemos as portas telúricas da nosa terra para afastar os demos, os malos espíritus e os virus! Veña, estades saindo para ir a San Andrés de Teixido. Comprade allos. saltade as 9 ondas da lanzada Facer de tapas do camiño. e que non nos falten os mallos. Mercade figas e San Andresiños. Isto vale, dano non fai. Tocar a cabeza dun calvo. Apañade ferraduras. Pisade merda a propósito. Saltar a cacharela 3 veces. Pagamos o conxuro definitivo. Muchos, bruxas, sapos e virus. ¡Pagámolo! Mandemos ao carallo virus dunha p*** vez e volvamos vivir